Os músculos tomarán Boiro este sábado. A Casa da Cultura acollerá o Campeonato Galego e Open de Culturismo. Aínda que a participación non é a esperada, trátase dunha disciplina que non deixa de gañar adeptos. Boiro acollerá por primeira vez un Campeonato Galego de Culturismo. O evento será o sábado a partir das 4 da tarde e, aínda que a participación non é a esperada pola organización, contará con grandes premios en metálico. No acto de presentación estivo presente Sebastián Lago, toda unha referencia no mundo do culturismo a nivel continental. Actualmente, presidente da Federación Galega e que acumula títulos a nivel regional, nacional e europeo. Natural da parroquia boirense de Macenda, considera unha honra levar o campeonato ao seu concello, aínda que lamenta a participación debido ás datas nas que se celebra. É o primeiro ano que organizamos aquí en Boiro, é a primeira vez que se celebra un campeonato de culturismo, nunca se celebrou ningún outro aquí. E, bueno, para ser o primeiro ano, temos que dar as gracias a todas as colaboracións que tuvemos, ao Concello de Boiro por cooperar neste evento. A participación podía ser máis elevada, collen nunha mala fecha. Esperamos que para o ano que ven pois anote máis xente. Temos uns 20 competidores aproximadamente. Haberá preto de 20 participantes, con xente tanto do Barbanza como de fora. As categorías serán Culturismo Junior, Senior e Master. E haberá Mr. Athletic Men Short, Men Physique, Miss Bikini, Miss Wellness, Miss Shape, Miss Figura, Miss Sport Model e Culturismo Feminino. Para os primeiros clasificados, haberá premios en metálico. Pois de Boiro veñen a competir dous na modalidade de Men's Physique, dous mens chamanlle, ven unha chica de Puebla. E, bueno, recalcar tamén que fixemos o máximo posible para facer un bo evento deportivo de culturismo. Hai premio metálico. O ganador de culturismo dáselle 800 euros, o mens 400, a bikini 400, e a Mr. Athletic, que é coñecida como a categoría de Classic, tamén 400 euros. Traballamos duro este ano e conseguimos bastantes patrocinios que gracias a eles podemos dar esta aportación económica aos ganadores do Open. Dende o Concello están encantados de acoller un evento desta magnitude e situar Boiro na primeira liña do deporte. Trátase dunha disciplina que, en palabras do titular desta concellería, non deixa de gañar adeptos. Vemos os ginasios todos os días cheos de xente xoven e non tan xoven que cada vez pois se aficionan máis a esta modalidade deportiva, non? Como non, pois nos queremos traer a Boiro, queremos que este na primeira liña do deporte, como non, en este caso do culturismo, e se é da man dun campeón como, repito, como é Sebas, pois mellor que mellor.